Un día despois da entrada en vigor da ordenanza de xestión do aparcadoiro na rúa Xuiz Falcone, a Marea Cidade de Noia critica a inoperancia destas instalacións. Solicitan ao goberno un cambio no modelo de xestión, asumindo o pago directo do IBE, de xeito que os cidadáns teñan acceso ao servizo de aparcamento, eliminando o sistema de alugueiro de prazas. E que asuma ou ben pagar os 300.000 euros que supón a inversión do IVA, xa que se non hai explotación económica hai que asumir o IVA, que é un imposto que paga todo o mundo, e polo tanto o Concello tamén debería ter que pagar ese imposto. Entón, asumamos eses 300.000 euros de IVA e poidamos disfrutar toda a ciudadanía desta instalación que permite a todo o mundo que queira acercarse a Noia, tanto para facer xestións administrativas como para mercar no comercio local, que permita dar ese servicio de aparcamento. É lamentable e é calamitoso facer unha xestión deste tipo cando xa, dende abril do ano 2016, sabían que non había demanda para as prazas de aluguer. Estuveron mobilizando nos últimos días a xente que en realidade vemos como que non está interesada, que o fixeron por simple favor de alugar as plazas. Son 40 as plazas alugadas de 88 que hai disponibles para o aluguer. Entón, como vemos día tras día, un domingo pola mañán, non pode haber 5 vehículos nesta instalación. É dicir, o modelo de aluguer está fracasado. De non optar por esta vía, a Marea propón a instalación dun servizo similar ao da hora, con estacionamento limitado temporalmente a un prezo máis competitivo. Que se estableza un servicio de regulación que ordene o estacionamento, que sería un servicio hora, que permitiría evitar coches lapa no centro, que é unha demanda histórica tamén do comercio, e que sería un precio reducido e permitiría tamén asumir parte da inversión que se realizou neste concello. Critican ademais que a construción do aparcadoiro supuxo o peche da rúa Pedra Sartaña ata Besteiros, co que lonxe de alixeirar o tráfico está a contribuir a unha maior conxestión de vehículos nestas rúas.